esas familias y esos lazos familiares que se romperon de tantos anos, tantos porqués, tantas preguntas en un porqué, pois que poidan ter resposta. Esperemos. Esperemos que sí, e que non teña sorte. Ben, imos agora coa vaga de roubos de vivendas en Vedra. A pasada fin de semana, os ladróns asaltaron 2 casas en San Xián de Sales. Cal foi o seu botín? Pois levaron unha importante cantidad de cartos e xoias. A localidade de San Xián de Sales, en Vedra, sufriu 2 roubos en vivendas na última semana. Estamos con Santiago, que é veciño desta localidade. Santiago, que foi o que pasou aquí? Vale, pois enterámonos o martes que entraran en 2 vivendas. Primeiro enterámonos que entraran en unha vivenda e posteriormente na seguinte. Por qué? Porque a segunda casa que entraron a roubar, pois a xente estaba de viaxe e cando chegaron o lunes pola tarde viron que a casa estaba revolta e que acababan de entrar na vivenda e están aproveitando esos momentos que nadie está na casa para acceder á vivenda e poder coller todo aquilo que lle vai ben, non? Porque están collendo máis que nada pois xollas e diñeiros. O modus operandi está sendo que cando os inquilinos saen, controlan que saen, cando escurece, entran nas vivendas. Imaginámonos, polo que falan os veciños, que son casas marcadas, non? Que eles de antemán xa teñen localizadas que vivendas poden entrar e que non, e que saben que a certas horas ese propietario desa vivenda suele marcharse. Ven que non hai luz na vivenda e automáticamente acceden, procuran non facer daños excesivos e se van. Igual estades dentro e entran tamén. Sí, esa é a preocupación máis grande, non? Que ti te poidas quedar ca luz apagada e estés dentro porque non accediches á vivenda, pero non encendiches a luz porque aínda está entre noite e día e que poidan acceder estando ti dentro. Entonces aí sí que estamos preocupados, non? Unha vez pode entrarse unha vez ou 2 en épocas diferentes, pero que sea tan constante que estén entrando en vivendas e precisamente na nosa parroquia, dentro do Concello de Vedra, que somos 12 parroquias, pois é realmente onde máis están entrando. De todas formas, os veciños eso, estamos sempre pendentes e se ves, a min avísanme moitísimo, vi unha furgoneta, vi un coche, todo aquilo que suena sospeitoso e hai días que tes 4 ou 5 chamadas dicíndoche, oye, mira, que hai un coche en tal sitio que non é daqui e agora empezamos a preocupar dos coches cando realmente non tiña importancia, non? Calquer persona viaxa por onde quere e non tiña ninguna importancia, pero realmente a xente calquer movimento extraño está avisando, porque o problema que está vendo agora é a psicosis que queda despois de que che entraron a roubar, non? Que os nenos teñen medo, que non se queren quedar solo, seu pai ten que ir facer unha compra, non o deixa solo porque ten medo a que accedan á casa e os nenos non queren quedarse solos. E é a pescadilla que se coma a cola, non? Cada vez temos máis medo, incluso deixar o teu neno solo na casa, que quedou toda a vida. Entonces, realmente, ahora mismo hai preocupación, Medo e preocupación. O certo que días atrás falábamos do Concello de Ames, Concello de Teo, tamén vaga de robos na Barbanza, Concello de Ribeira, en Boiro. Raquel Atanes, temos que poñer freo a este medo, os imos aprender a poñérllelo un pouco máis difícil os ladróns co ferralleiro, non? Sí, temos hoxe con nós unha voz experta que nos vai axudar un chisquiño. Está hoxe con nós o ferralleiro Anxo Martínez. Moi boa tarde de volta. Anxo, comentabas antes, se están decididos, determinados a entrar na nosa vivenda, non o podemos impedir, pero sí podemos complicarlle un pouquiño para intentar disuadilos. Así que imos empezar por dar uns consellos básicos que deberíamos levar a cabo cada vez que a nosa vivenda quede baleira, porque nos imos de vacacións, porque imos ao traballo. Que debemos facer para que non nos elixan como obxectivo? Bueno, unha das cousas que podemos facer é non comunicar ya a nadie que nos imos de vacacións. Nin na tenda, nin, bueno, a nadie. Nin nas redes sociais. Bueno, eso peor aínda. Nas redes, nadie ten por que saber que imos a deixar a casa baleira. Eso é a primeira recomendación. Outras, pois, ter cuidado cas persianas, que non estén nin fechadas de todo, nin abertas de todo. Bueno, que non haxa correo no buzón. Todas estas recomendacións que sempre se fan e que hai que telas sempre en conta. Pasar a chave, que ás veces esquecémonos de algo tan básico como a iso, non? Pasar a chave é fundamental, porque unha porta, aínda que sea acorazada, que coste o que coste, non ten ningunha seguridade, porque temos que ter en conta que só está pechada polo picaporte, nada máis. E isto é moi fácil de manipular. Vemos algúns outros consellos, colocar ben o felpudo, deixar a alguén cunha chave de reposto para que de cando en vez entre na vivenda a ver que está todo en orde. Bueno, cousas que parecen doadas, pero que moitas veces non caemos nelas e está moi ben tomar nota e telas en conta.
E tendo en conta todas estas medidas e consellos, agora imos analizar pois eses elementos, esas medidas de seguridade coas que convivimos habitualmente na nosa casa. A primeira de todas elas, a primeira barreira que se atoparía un amigo do alleo sería a propia porta, que non todas son iguais, entendo? Non. Podemos gastar moitos cartos en pechaduras, da igual a que sexa. Se a porta é débil, van a apalancar. O primeiro que temos que ter é unha porta antipalanca, ou que polo menos para poder apalancala teñamos que levar moito tempo e moito ruído. De outra maneira non hai seguridade ningunha nunha porta. Tamén aconsellas son estas portas de obra que xa veñen coa propia edificación, mudalas cada certo tempo porque tamén poden quedar obsoletas. Sí, agora mesmo hai moitas obsoletas e a única que eu recomendaría ahora mesmo é unha porta acorazada, que está por encima das blindadas. As blindadas xa son facilmente hoxe en día apalancables, as acorazadas non. Bueno, a porta ben escollida, porque é esa primeira barreira que se atoparían, e agora imos, pois, a propia pechadura. Falaríamos do cilindro, que é esta parte interna, ese lugar onde metemos a nosa chave. Tamén os hai ben distintos e moitos deles tamén quedaron xa pasados totalmente. Sí, por exemplo, temos aquí uns que están pasados totalmente. Todos estes? Todos estes, a máis estas Que pechaduras... nos soan de velos en moitas das nosas casas, tamén é verdade. Ese tipo de chaves están obsoletas totalmente, hai que cambiarlas. É urxente cambiar esas chaves. Temos aquí un exemplo de unha que xa está partida ao medio, como podemos ver, os ladróns fan estas cousas. Pártenas ao medio e estamos dentro da casa 2 minutos, e sin facer ruído. Esta sería, claro, xa estaría vulnerada, mancillada polos ladróns, e este sería o aspecto. Realmente, é verdade que coas técnicas que manexan actualmente, en apenas uns segundos, se a nosa fechadura está obsoleta, poden entrar na nosa vivenda? Sí, en segundos e sin facer ruído, non se entera nin o veciño, con este tipo de chaves. Vale. Así que importante renovalas cada certo tempo, estas fechaduras cada canto tempo máis ou menos? Bueno, por lo menos cada 10 ou 15 ou 20 anos, que quero dicir que non fai falta cada 2, pero cada 10 anos, 15, hai que, polo menos, chamar un profesional e que nos aconselle se está actualizada. Se queremos investir en seguridade, hai uns elementos de máxima seguridade, unhas certas fechaduras con escudos e demais. Antes amosábasnos esa que tes por aí, Anxo. Mira, temos esta e máis esta. Este é un bombillo de alta seguridade. Así, a simple vista, non vexo gran diferencia, pero seguro que a ten, non? Ímolo explicar. Ímolo explicar, mira. Vamos a ver, por exemplo, este bombillo non ten, por esta parte, non ten absolutamente ningunha seguridade, ningunha barra antitorsión, non ten pins de aceiro, pódese facer bumping, todas estas, Pódense facer bumping, ganzuado é manipulalas con uns alambriños, como facemos algúns ferralleiros. Fuchicando, ata que abren a pechadura, vale? Isto xa entramos nunha... Bueno, isto está máis ou menos, para que a xente se dé conta, uns 150 euros. Non creo que por 150 euros non paga a pena, eu creo que paga a pena de sobra ter esta pechadura, que nos vai ofrecer moita máis seguridade, nos vai a obligar a ter que levar moito tempo e con moito esforzo. Que o tempo é o que marca a diferencia moitas veces no obxectivo que elixen, non? Se teñen que investir moito tempo ou facer moito ruido, elixen outra vivenda e van máis a tiro fixo. Exactamente. Pois creo que queda bastante claro que a partir de 150 euros, dicías máis ou menos, sí, 150 podemos ter un sistema de seguridade. Un bombillo, e despois isto é o escudo. Pero imos a falar, a diferencia aquí vamos a decir desta, que esta ten unha, si se pode ver aquí, ten unha barra de aceiro polo medio que non se pode partir así como a ese. Claro. Ese partes en 2 segundos. Xa estamos dificultando. Xa estamos dificultando e moito. E despois temos aquí que isto é inganzuable, prácticamente moi complicado. Imposible de mancillar coas técnicas que están utilizando, pois últimamente estes amigos do alleo que non deixan de copar titulares. Dende logo, por 150 euros, 200 euros, ben paga a pena estar protegidos nas nosas casas. Tomamos boa nota de todos os teus consellos. Moitísimas grazas, Anxo, tes que volver outro día para falarnos de todas as innovacións en materia de seguridade que, por sorte, cada vez son máis. Moitísimas grazas por acompañarnos e falabeu de investir en seguridade como algo fundamental para evitar desgustos. De feito, esta mesma tarde imos falar cunha muller que foi vítima dun asalto na súa propia casa e este suceso marcouna absolutamente de por vida. Será en 30 segundos.